O casco histórico de Allariz acollo vindeiro domingo 9 de setembro unha nova edición do mercado de artesanía Arte de Man. A cita, que reunirá un total de 30 artesáns galegos, terá lugar na Praza Mayor e Praza da Baixo en horario de 11 da mañá a 8 da tarde. Esta feira foi convertíndose ao longo dos anos non só unha feira que dá acollida aos artesáns e artistas de Allariz, sino tamén nos creemos que nunha boa mostra do que se está facendo agora en outros lugares en relación ás diferentes disciplinas que abarcan a artesanía e que, polo tanto, bueno, pues que conxuga esa artesanía máis tradicional eh, que hai e que nós tamén temos en Allariz e esa artesanía tamén máis innovadora. Durante toda a feira, que estará aberta ininterrompidamente de 11 da mañá a 8 da tarde, haberá diferentes obradoiros e demostracións eh, serán gratuitos e abertos para todos os públicos a partir eh, de seis anos. Teremos un obradoiro de iniciación o tecido con tear, eh, un obradoiro de iniciación a cestería e despois eh, dúas demostracións, unha delas de encaixe de bolillos, estarán varias palilleiras todo o día en, en Allariz e eh, demostración de talla en cristal. Arte de Man ofrece exposición se venda de distintas disciplinas artesás, tradicionais e innovadoras. Ademais, a xornada completarase con varios obradoiros e demostración so vivo de talla de cristal, cestería, elaboración de tecidos con tear e parillando.